inaugurado este centro Proa xa hai un tempo e despois de comprobar que tiñamos razón cando apoiamos ao Concello para crear un espazo físico e un entorno onde pudera o talento no audiovisual que pulula por toda Galicia tivera unha referencia aquí en Amio. Que eu creo que é importante ao final de todas as cousas que facemos desde as administracións, quizás sea axudar esas persoas que teñen inquedanzas, ese talento que temos nos nosos concellos, pois axudalos a desenvolverse, a traballar, a poñer en marcha os seus proxectos, non? Galicia, que tradicionalmente, cando había escasez de canales para ese talento, era capaz de despuntar a nivel nacional, agora que o mundo está por diante, con todas as plataformas digitais como canais para liberar todo ese talento, pois todavía ten unha oportunidade moito maior. E creo que demostra que a Deputación é unha institución áxil, unha institución que penetra pois nesas capas da sociedade que requiren esa flexibilidade e esa cercanía, tamén pois que dentro de 20 anos, cando o traballo que estamos a facer de resultado, pois creo que xustificará haberse metido en política.